Bueno, son Maica e teño aquí en Leiro un taller artesanal de licores, todo feito con materias primas naturais. En plena crisis do 2008, pois tirámonos a manta á cabeza e aí empezamos aí o noso periplo empresarial. Eu era asesora fiscal e contable, traballaba nunha gestoría e a miña socia daba clases de matemáticas e física e química. Tiñamos unha afición común que era facer licores, que aquí no Ribeiro era unha cousa moi de en todas as casas, as mulleres facían licores. É zona vitivinícola, denominación de origen Ribeiro, eso era o pan de cada día nas casas. As mulleres facer co aguardente licores, o básico, licor café ou a des ervas, pero despois pois facían máis cousiñas así diferentes. Entón, nos, na Festa da Historia de Ribadavia, fixeron un concurso de licores caseiros e presentamos ali unhos licores así como de broma e despois dironnos o premio e puxeronnos ali un postiño así de 1 metro que podíamos vender ali, que non tiñamos casi licor, un poquinho ali. E entonces puxemos ali un postiño e tal. E logo, pois, todos os anos presentábamos así algún licor diferente e sempre, bueno, tuvemos moitos premios, están aquí colgadas os diplomas e a raíz deso, pois, fomos notando que a xente nos decía: ai, que ricos estos licores, é que isto non o topo no mercado, e onde podo comprar eso? Pois en ninguna parte, porque nos facemos isto así para axudar un pouco a coordinadora da Festa de Historia co tema do concurso e eso, pero non tiñamos licor para vender. Entonces empezamos a ver aí como un hueco no mercado para este tipo de produto artesanal. Bueno, dironse as circunstancias, que a miña socia heredou esta pequena nave e tal, e xa se montamos ali unha bodega tal, e lanzámonos así a deriva. E bueno, estamos contentas, facemos o que nos gusta, traballamos para nós, e bueno, logo foron surgindo máis licores e máis ideas, e bueno, así empezou todo. Nos primeiro de todo temos a nosa produción é todo a base alcohólica, é todo aguardiente, non usamos alcohol. Solamente o que é aguardiente que se produce de destilar o orujo despois de facer o viño, queda a uva que queda, fermenta un pouco, destilana e sale aguardiente. Non usamos alcohol, nin saborizantes, nin colorantes, nin ningún aditivo. Facemos nós ao almíbar para os licores, non usamos xarabes de glucosa, pero queremos que sea todo o máis natural posible, tanto na materia alcohólica que usamos, que é a aguardiente, como as outras materias primas, que son casi todas de orixen, ou todas de orixen vegetal, excepto a crema para crema de orujo, que é láctea, pero o demais son todo produtos naturales, ervas, frutas, flores, todo comprado en cercanía, kilómetro cero, a produtores locales, todo o que atopamos aquí, e que teñen unha actividade desarrollada de maneira sostible, que utilizan recursos, tampouco utilizan pesticidas, utilizan pequenos produtores do rural. Como somos unha empresa moi pequena, a cantidad que elaboramos aquí tamén é pequena, entonces é nos máis fácil controlar todo ese proceso, porque nós prácticamente coñecemos a todos os produtores que nos sirven as súas cousas, e sabemos como se elabora todo. Se tuéramos unha produción super enorme, pois probablemente industrial, tendríamos que utilizar outros produtos que foran intensivos e tal, pero como o noso é pequeno e ademais é de temporada, porque nós facemos algún licor que cando se agota, hasta que ven o fruto de arándano ou de frambuesa, de moitas frutas que facemos, de flor da camelia, pois hasta que ven o ano que ven, que volve a florecer o camelio, se se agota non se pode volver a elaborar. Entonces, a xente entende perfectamente, porque como sabe que é produto natural, se dice, pois non hai de flor de camelia, pois levo de cilantro, ou levo de estrugas, ou levo de laranxa, entonces
dicen, nada, proba outro novo. A xente o entende perfectamente porque a xente tamén empeza a estar un pouco concienciada con que estamos vivindo uns cambios moi drásticos en todos os sentidos. O cambio climático é unha realidade que a xente xa non ignora. Entonces, ven que temos que ser un pouco responsables no noso consumo e na nosa maneira de facer as cousas. Nós isto creo que o transmitimos tamén a nosa clientela e creo que temos unha clientela que é responsable no seu consumo e que sabe que temos que cambiar as cousas e deixar un mundo sostenible para as vindeiras xeracións e non agotar os recursos e non estropear o medio no que vivimos. Actuando con responsabilidade entre todos, temos que ser capaces de salvar esta situación en que estamos agora. Todos os nosos envases son reciclables. Utilizamos para embotellar, non utilizamos plástico, solamente utilizamos vidrio, co cual o vidrio é todo reciclable. E despois as caixas son de cartón, que tamén son reciclables. O cristal incluso reutilizamos, que hai moitos clientes que tamén están concienciados e tamén nos traen a botella para que volvades a utilizar e tal. Entón, despois do seu debido lavado e posto en desinfección, pois tamén se poden reutilizar os envases. Logo, cando elaboramos con materia prima natural, unha vez que se fai o colado e se quita o que é a planta da erva, a parte da erva e das frutas e de todo eso, pois nós temos unha horta aquí detrás do taller e ali facemos compost con esos restos que nos quedan orgánicos, os restos de alcohol evapórase e o resto orgánico pois utilizámoslo para compost para a nosa horta. Os maios, que é o noso nombre, é a Festa dos Maios, que é unha festa de orixen ancestral que facían unhas estruturas piramidales de musgo e esas estruturas piramidales facíanas para pedir boas colleitas, para pedir un ano bo, era un culto á naturaleza. E nós pedimos ese nombre que é tan galego, a Festa dos Maios, e que nos caracterizaba pois, por o seu significado, por a natureza, por o culto á natureza. Bueno, eu penso que hoxe en día xa moita xente nos conoce por eso, porque son naturales e os aprecia desa maneira. E nos queremos que nos conozcan, por eso non queremos elaborar con alcohol, nin con saborizantes, nin nada deso. Queremos ser fieles a nosos principios eses de ser sostenibles e de utilizar todo o que está ao noso alcance, de utilizar as cousas de temporada que non se estropeen, de non querer coller outras cousas que non son de temporada e, polo tanto, telas que traer da fora e traelo aquí, ten un coste po ambiente tremendo, porque se hai aquí calquer fruta ou calquer erva e eu a traigo de Brasil, pois o barco que ven desde Brasil para aquí, eso é un consumo insostenible para a naturaleza. E logo temos o problema do cambio que temos. Pois empezamos así cos clásicos, empezamos o licor café, as ervas, a tostada, logo tiñamos unha veciña aí que nos deu a receta da súa bisabuela que era de folla de figueira, gustábanos moito o arroz con leite, gustábanos botar canela, fixemos un de canela así que foi un pouco máis unha cousa innovadora, logo a xente empezábanos a dar as recetas, porque a xente en eso foi moi participativa. Pois como vos dedicades a isto, pois mira, na miña casa facían o de noces verdes, así desta maneira, non? E a xente acercábase a nós, e collíanno por San Juan, e logo maceraban os cochos, cando se chamanlle cochos as noces cando están aí así verdes, macerábanlas así na aguardiente, desta maneira, tantos días. Nos iban dando moitas recetas, pois o de toso, a miña abuela facía o así, ou sabes, ou na miña casa facíase con tal fruta. Entonces, nos fomos collendo notas, a xente dicía, non, nota, que eu douche a receta, tal. E nós, a veces facíamos algún cambio, outras veces facíamoslo así, pois o de ruda, se lle botas unhas raspiñas de limón, non queda ese sabor forte, ya está moi rico, pois así, fomos collendo e facendo. E logo fomos innovando tamén, porque queríamos, pois, timos un pouco rienda suelta a imaginación, e fixemos pois de boletus edulis,
ou de cantar en los cibarios, porque nos gusta nos ir ao monte no outono, a coller as setas, tamén con responsabilidade, sin arrasar, como fai algunha xente, sempre con responsabilidade no medio, pero aproveitando tantas cousas ricas que temos no noso monte. Entón, collemos e fixemos eso. Logo, o de flor da camelia, pois tamén a flor da camelia, que tamén se pode facer da rosa, e fixémolo coa flor da camelia japónica, que é unha das máis comuns, que hai en casi todos os xardíns de Galicia, un camelio, cos pétalos da camelia, de pementos de padrón, de toxo, que se un ano aquí a miña tía tiña un laranxeiro que tiña cestos de laranxa, pois de naranxa, para non desaproveitar o fruto. É un fruto que era natural, sin ningún tipo de insecticida ni nada, que non se tratan as naranxas para conservalas. Entonces, tratando un pouco de aproveitar o que hai no medio, de sacarlle partido o que hai no medio e de utilizar un produto cercano, natural, que moitas veces se desaproveita. E foi así que foi surgindo, como éramos tamén daqui da Ruta do Viño do Ribeiro, pois fixemos un de uva treixadura, un licor de uva treixadura, un licor de uva mencía, porque somos socias da Ruta do Viño do Ribeiro, e para ter tamén algo referente a nosa comarca onde vivimos, que é a comarca do Ribeiro. Ao principio foi difícil, bueno, xa na nosa casa, xa, madre mía, estades aí nunha oficina, ando casas cómodas, limpias, e vadesvos meter nunha bodega, que hai que andar con pesos, a veces xa estás pois de peón aquí, ensuciándose. Entón, pois tamén non entendían moito, entón foi un pouco contra todo, contra o mundo e contra todo. Pero como era algo que nos gustaba e que estábamos convencidas de que iba a ir para diante, pois tiramos para diante con ele hasta que agora xa está un pouco como consolidada a empresa, xa nos conocen en moitos sitios, xa ven a nosa marca Licores Os Mallos e xa dicen, estos son naturales. É difícil emprender, é difícil, pero eu, para todas as mulleres que viven no rural ou non, para calquer muller. Se unha muller sabe facer algo ben e ten unha idea, pois unha galleta, un licor, unha cousa canchillo, calquer cousa que ela sepa facer ben, e que ela diga, eu isto fago ben, gustaríame vivir desto, pois ela ten que plantearse de que eso pode salir adiante. Se alguén sabe facer algo ben, é para a xente que está ao redor dela, que non nos boten para atrás. A nós moita xente botábanos para atrás. Decíanos, madre mía, pero como vas montar eso? Eso é un rollo con todo o papeleo que hai que levar de impuestos especiales, de tal. No, que lles axuden, que lles compren, que lles axuden a montalo e que elas teñan confianza de que se fan algo ben, van salir adiante. Primeiro é difícil, porque mentras non te conocen, eso sí, eles que se centren en facer o seu produto ben, que o sigan facendo ben, que utilicen os produtos mellores que poidan, que non anden escaqueando, porque logo son os casos que ao mellor despois se pensan e despois como sale moi caro, botan menos azúcar, xa non é a mesma galleta, xa non sale igual de ben. Non, que eles que fagan o seu produto moi ben. Se hai algunha cousa que non saben facer, burocracia, papeleo, marketing, calquer cousa, que traten de, dentro dos seus medios, de contratalo aos que saben facer eso, e eles que se centren no que saben facer, que non se líen a levar todo e logo olvídome de facer aquel papel e sancionanme ou fago aquilo mal. Non, que se centren no produto que saben facer e que se animen, que van a triunfar seguro.